Que tal? Moi boa noite. Un saúdo dende a televisión local das Pontes neste tempo como cada día para a información. Xoves 5 xa de marzo, contamos unha actualidade que pasa por unha data que está xa á volta da esquina. O domingo é o día 8 de marzo, é o Día Internacional da Muller, e temos que ir falando xa das actividades que venen de principiar e que se desenvolverán ao longo de todo este mes. A programación municipal en conmemoración do Día Internacional da Muller arrincaba esta mesma tarde, damando xoves na Biblio, pero mañá contaremos con ata 3 actividades máis, dirixidas a escolares e tamén ao público en xeral baixo o lema Camiños de Igualdade e Pasos de Liberdade. Os primeiros protagonistas da xornada serán os nenos e nenas de quinto e sexto de primaria dos distintos centros educativos da vila, que mañá tamén o venres da semana seguinte contarán coa visita das educadoras Sabela Maceira e Lucía Álvarez mediante o obradoiro Medrar sendo ti. Trátase un taller dedicado á educación sexual, dende os coidados, ao respeto e á diversidade, co que se pretende ofrecer aos estudantes un espazo seguro no que falar de identidade sexual, afectos e convivencia para dar lugar a relacións afectivas saudables e igualitarias. Tamén mañá, pero xa para estudantes de primeiro e segundo de primaria, vaise desenvolver a actividade Inventoras con mentes curiosas, un espectáculo da Xanela do Maxín que terá como escenario a Casa do Peso. Alén das 12 os máis novos poderán desfrutar das historias de distintas mulleres científicas e inventoras de renome mundial e que contribuíron ao progreso da sociedade. E para pechar a xornada de venres, toca desfrutar do teatro, neste caso cunha proposta para o público adulto. Falamos das alumnas, a adaptación ao teatro da obra de Paula Carballeira, centrada na figura da pedagoga galega María Barbeito, e que foi apartada da ensinanza pública coa chegada do franquismo. Ana Vergago e Mónica Camaño protagonizan esta historia na que dúas antigas alumnas de Barbeito se reencontran xa sendo mulleres e abordan o retroceso a nivel educativo que trouxo consigo a dictadura, especialmente para elas. As alumnas está dirixida por Fina Calleja e representarase mañá, como dicíamos, ás 8:30 no Auditorio Municipal Alobi, con entrada gratuita ata completar aforo. E unha actividade que imos de coñecer tamén que se vai sumar é un obradoiro máis aló do combate, defensa femenina. A marxe das diferentes actividades e obradoiros que o Concello das Pontes vai poñer en marcha con motivo do Día Internacional da Muller, este mesmo sábado, durante 4 sesións, vaise celebrar un taller dirixido á xestión do estrés en situacións complicadas. Neste caso, vaise contar co respaldo do clube local Kickboxing Frank, que ofrecerá nestas sesións diferentes ferramentas ás persoas participantes para previr e xestionar o estrés en momentos críticos. Así traballarase o autocontrol, a confianza e a preparación mental, ademais de técnicas de xestión emocional e diferentes exercicios físicos cos que os participantes poderán contar con mecanismos e ferramentas que lles axuden a manter a calma nunha situación complicada. Máis alá do combate é o nome desta actividade, que será gratuita e que se vai impartir dende este sábado do día 28 en 4 xornadas, de 11:30 a 1:15 da mañá, no xinasio da piscina municipal. As inscripcións xa se poden tramitar no teléfono 609-844-373 e malia tratarse dun taller gratuito, as prazas son limitadas. Tamén está moi perto a Semana Santa, que chega a Semana Santa, chegan as vacacións nos nenos e nas nenas e, por tanto, para buscar a conciliación familiar, como sempre, campamentos urbáns. Aberto aínda ese prazo de inscripción. E coa Semana Santa xa a volta da esquina, moitas familias están a tramitar a inscripción dos seus pequenos e pequenas nunha nova convocatoria dos campamentos urbanos municipais para estas datas. De feito, xa pasada semana arrencaba o prazo para anotarse neste programa que se vai desenvolver os días 30 e 31 deste mes, ademais dos días 1 e 6 de abril, e novamente da man do Centro de Información á Muller, e que unha moi boa opción para que as familias coinciden traballo e cuidado dos menores nestas datas. En canto aos requisitos a cumprir, repítense os de convocatorias anteriores, sendo necesario estar empadroado no Concello das Pontes. Ademais, habilitaránse un total de 30 prazas para menores de entre 4 e 12 anos de idade e a inscripción terá un prezo de 10 euros. Con respecto ás actividades, vas a desenvolver nas instalacións do Colexio da Magdalena entre as 9 e as 2 da tarde e consistirán en xogos, actividades deportivas, obradoiros artísticos e dinámicas dirixidas a fomentar valores como o respeto, a igualdade e o traballo en equipo. A matrícula pode xestionarse mediante a sede electrónica municipal no enderezo sede.aspontes.org ou ben nas oficinas do rexistro ata o día 18 como data límite. A adxudicación das prazas realizarase conforme as bases da convocatoria, con adxudicación directa cando o número de solicitudes non supere o das prazas ofertadas ou mediante baremo no caso de que exista maior demanda que oferta. Outro colectivo que ten moita actividade nestes días é o Conservatorio. Teñen por diante un calendario de concertos moi denso, por tanto, mellor vos contamos cal é ese calendario de audicións.
O Conservatorio de Música vai estar do máis concorrido a vindeira semana e que en dirección do centro, e co respaldo de todos os departamentos, están a organizar as audicións correspondentes ao segundo trimestre de formación. De feito, tenemos ata 10 recitais entre os días 10 e 16 deste mes en disciplinas como o violonchelo, o piano, a percusión ou a frauta. Os encargados de inaugurar esta extensa programación serán os alumnos e alumnas da especialidade de violín o martes da vindeira semana ás 5:30 na aula polivalente. Ese mesmo día, pero algo máis tarde, ás 7, e tamén no mesmo escenario, celebrarase a audición de frauta. Para o mércores 11 teremos ata 3 compromisos. Ás 5:30 na aula polivalente coa audición de saxo. Ás 6 na aula de percusión, coas alumnos e alumnas de grau profesional de marimba e percusión. E xa en das 7 cos estudantes de violonchelo, neste caso na aula polivalente. O xoves día 12, dende as 5:30, poderemos desfrutar dos avances dos estudantes de clarinete na aula polivalente e xa venres 13 teremos dobre cita dende as 6, na polivalente cos estudantes de piano e na aula de percusión cos alumnos e alumnas de Nacho Sanz con percusión e timbais de grau profesional. Xa o luns día 16 pecharemos listado de audicións, neste caso con 2 citas. Ás 7 no Torreón, cos rapaces e rapazas de Vento Metal, e ás 7:30 na aula de percusión coa especialidade de caixa. Xosé Manuel Felpeto, un home polifacético onde o Saxa, escritor tamén, de feito, tal escritor que vai xa pola súa terceira obra. Estivo presentando últimamente, agora toca vir aquí, á súa casa, ás Pontes, presentala. Xosé Manuel Felpeto presentará mañá nas Pontes o seu terceiro traballo literario. Tras Pau de Ferro e Branco Xiz tirando a negro, o autor xermadino ven de publicar un conxunto de relatos que levan por título Memorias dun porcoteixo. 19 historias breves que Felpeto foi anotando nun caderno nestes anos e que agora se aglutina nunha publicación na que volve contar co ilustrador Leandro Lamas como cómplice para dar vida ás facianas protagonistas de cada unha destas historias. A editorial Tristán volvía a confiar no poder narrativo de Felpeto e que nesta ocasión fala da condición humana, das súas miserias, ausencias e bondades, do amor e tamén do desamor, pero iso sí, coa típica retranca galega. Despois de varias presentacións en Neda ou Cabreiros, agora Memorias dun porcoteixo chega ás Pontes e darase a coñecer mañá nunha presentación na Biblioteca Municipal Rivera Rouco, na que vai contar coa bibliotecaria Anabel Alonso como presentadora. O evento arrincará ás 8 da tarde e será de entrada libre ata completar aforo. Unha actividade máis para apuntadas con Agarimo. Ademais das súas reunións mensuais, ademais dos diferentes obradoiros, agora van ter outra, o almorzo entre fíos. O colectivo Puntadas con Agarimo vai sumar unha nova interesante actividade á súa lista de propostas para socios e non socios. Trátase dun almorzo entre fíos, unha xuntanza que vai ter lugar o día 22 deste mes, dende as 10 da mañá, no Hotel Porta das Fragas na Capela. Ali as persoas participantes non só poderán degustar un saboroso almorzo buffet con zume, café, froita e bolería, senón tamén levar o seu proxecto laneiro para sacar algúns puntos, ben sexa coa agulla de calceta ou co canchillo. A semade tamén habrá tempo para compartir experiencias, confidencias ou incluso para parolar sobre os temas de actualidade. As persoas interesadas pódense anotar ata o día 15 deste mes no teléfono da asociación o 658 961505 e o prezo por participante de 6 euros para socios de Puntadas con Agarimo e 8,5 euros para as persoas non asociadas. E se falábamos da Capela, tamén hai que falar de un café con historias, porque precisamente na Capela ali se presentou o libro resultado da primeira edición. Agora imos por unha nova edición e aquí en As Pontes temos o café con historias en Ribadeume. A Asociación Eureume retomou onte no noso concello o proxecto Un Café con Historias, unha iniciativa que pretende fomentar que a xente participante exercita a memoria mediante as súas historias de vida persoais o tempo que se realiza unha recollida dos saberes da bisbarra e do patrimonio material do territorio. A actividade volvió ao local da Asociación das Paiceiras, en Ribadeume, onde xa participaron nas edicións anteriores co mesmo formato de tertulia para recoller saberes tradicionais e relatos de vida da veciñanza, aínda que neste caso o obxectivo é recuperar os nomes e orixes das familias das parroquias baixo o título de Ti de quen ves sendo, un proxecto que busca mapear e facer un estudo dos distintos apelidos e familias de cada lugar. As charlas están conducidas por unha terapeuta ocupacional que acompaña as citas nas ses dos diferentes concellos participantes, como se fixo onte, onde se desenvolve un encontro dinámico en forma de faladoiro. Facendo honra ao nome destas quedadas, promoveuse un faladoiro alrededor do Café Doces onde se compartiron saberes populares sobre gastronomía, festas, refráns, cancións, infancia ou oficios. Nos cafés con historias trabállase precisamente a reminiscencia persoal e colectiva, lembrando como era a vida antes e poñendo en valor a importancia de xuntarse, recuperar a rede e a participación comunitaria nas zonas rurais. Toda esta recollida tradúcese logo nunha escolma que se transcribe nun libro do que a pasada semana se presentaba a primeira edición.
Unha primeira entrega na que se identificaron costumes, tradicións, festas, roitas e lugares significativos e se visibilizaron as voces da veciñanza que adoitan pasar desapercibidas na historiografía oficial. Aínda que hai exemplares físicos, estes esgotáronse xa nesta primeira tirada, polo que agora podes optar por descargalo na web Euroeume. O libro leva por título As voces da nosa historia, comarca do Eume. O obxectivo da publicación é seguir transmitindo ese coñecemento ás novas xeracións e garantir que esta sabedoría tradicional non se perde. Café con historias vai dirixido a maiores de 60 anos e aínda ten por diante outras 4 sesións os días 11, 18 e 25 deste mes e 1 de abril. E para anotarse abonda con inscribirse no correo electrónico euroeume@euroeume.org ou no teléfono 664 845 694. Onte mesmo facías unha recepción oficial ao Clube de Pádel As Pontes, un clube que volve a optar ao Campeonato de España despois de facerse co título autonómico. O alcalde Valentín González Formoso xunto coa Adil Elena López recibiron onte na Casa do Concello o Clube de Pádel As Pontes, que ven de facerse co trofeo de campeón galego na categoría 500 das series nacionais de pádel. Tras facerse co título autonómico despois de vencer na final aos máis Padel 4 de Fene, o conxunto pontés emprenderá a viaxe a principios de xuño a unha cidade aínda por determinar en a que se vai poñer en xogo o título nacional, tanto nesta categoría como nas outras dúas, Grand Slam e Future. Así as cousas, o equipo que preside Rubén Darío Vivero viaxará a principios de xuño a sede aínda por confirmar e que está entre Madrid, Valencia ou Sevilla. Ali agardan equipos de todas as comunidades autónomas nunha primeira fase de grupos e onde as mellores escadras accederán ás finais. Un reto que non é novo para os ponteses, xa que esta é a terceira ocasión na que o Pádel As Pontes alcanza a fase final. O equipo pontés conta con 25 xogadores de As Pontes e Ferrol que tamén están participando na Liga Galega desta disciplina, onde o seu obxectivo é lograr o ascenso a segunda división, tal e como acontecía en 2022, aínda que un ano despois volvían á terceira. Esta tempada o obxectivo pasa por lograr clasificarse para as semifinais nas SNP e loitar por ese desexado ascenso de categoría xa na competición autonómica. Dende o Goberno Municipal, tanto o alcalde como o edil de Deportes agradeceron a entrega destes xogadores que van levar o nome das Pontes a unha competición nacional. Asemade, no acto de onte, González Formoso lles facía entrega das chaves da que será a súa sen un dos locais do Hexágono da Fraga e onde dende agora o Clube Pontes poderá desenvolver a súa actividade. Continúan os concertos de Super F, a banda pontesa que xa anunciaba que despois de presentar en As Pontes a banda tal e como ten conformada agora, con ese trío, con eses temas, volvía á carga e faino cunha xira que vai levar a diferentes localidades. A máis inmediata, mañá mesmo en Ferrol. Super F retoma mañá a minixira que estreaba hai 15 días nas Pontes compartindo escenario con Madame Verde. O grupo pontés, cunha ampla traxectoria dentro do rock galego estatal, regresa co formato original, aínda que con cambios nos integrantes, logo da experiencia de On Fire e 2 anos despois da exitosa presentación do seu EP Puñales. Na actualidade, son un trío co que mañá vai estar en Ferrol na Sala Urania. Logo irán o 13 deste mes a Sala Coruñesa Garufa e o 20 estarán en Lugo, en Clavicémbalo. Para mañá, as entradas custan 12 euros na billeteira, teñen un prezo de 10 euros de xeito anticipado. O concerto arrincará ás 10:30 e as portas do local abriránse ás 10. Ata aquí a información deste xoves, mañá venres, mañá quedamos aquí coa información local, ademais para pechar semana. Grazas, deica mañá, boa noite e bo descanso.